Stiglitz non é un revolucionario, salvo onde moi ben onde se atopa, non? Pero sí que quero desmentir algúns dos datos que vostede deu, empezando polo final, non? O final de vostede. Primeiro, absolutamente un fracaso a súa política conselleira, non do voceiro do Partido Popular, a súa, no que atinxe a débeda. Temos o presidente máis caro da historia do noso país, o presidente da razón de 2.000 millóns de euros. Efectivamente, o señor Puig deu un dato correcto, segundo o Banco de España, cando chegaron ao goberno, tiñan nun acumulado histórico de toda a historia da democracia e autonomía 3.954 millóns de euros de débeda, nun acumulado histórico. A historia non é só un bipartito, é dende os tempos de que arranca a autonomía no noso país. Bueno, explíquenos vostedes dende que chegaron, que fixeron, porque vostedes só en 5 anos, no quinquenio Feijó, como digo sempre, contraeron 6.000 millóns de euros de débeda, 6.000 millóns de euros de débeda, e o máis grave é que non sabemos para que. Efectivamente, xa o dixeron, gasto corrente, pecado, capital, señora conselleira, despedimento se fora nunha empresa privada. En segundo lugar, señor Puig, que fale presuma da contrarreforma laboral do señor Rajoy é gravísimo, gravísimo. Porque unha das claves da política do Partido Popular, ademais das políticas do austericidio, é a desregulación laboral que está causando e xenerando ese cálculo premeditado e necesario que para o Partido Popular e as patronais que é termos traballadores pobres, radicalmente pobres. E isto non lle volvo a citar o informe do Banco de España no que di que o objetivo da contrarreforma laboral de Mariano Rajoy non era crear emprego, como se nos vendou, sino justamente practicar a chamada devaluación interna. Non teño tempo para estenderme. En segundo lugar, señor Puy, hai máis risga porque hai máis pobres. E que senón estaríamos a tiros pola rúa, señor Puig. Vostede sabe que, por certo, aproveito unha risga que sigue a tardar nos nosos concellos víctimas das súas políticas entre 6 e 9 meses. Cale a saída do Partido Popular para as persoas que non teñen nada que levar á boca durante 6 e 9 meses? Pois nada, ninguna. Ni siquiera escoitan ou cumplen ou siguen as recomendacións que fai o último informe do Valedor do Pobo, que é concedela provisionalmente. Por tanto, falar da risga está moi ben. O problema, e sei, porque o saben todos os seus alcaldes, que a situación coa tramitación da risga é absolutamente fracasada. Cale a súa política? Pois a súa política vemos estes días en Alcoa, señor Puig e señora conselleira. Estas son as consecuencias de privatizar empresas públicas. Lembranse, cando tiñamos Inespal, Alumina, etc. Pois estas son as consecuencias de privatizar empresas públicas e as consecuencias de facer negocio, efectivamente, ou convertir unha auténtica estafa a liberalización do sector eléctrico. As consecuencias das súas políticas, hoxe podemos ver, efectivamente, na Coruña. E, señor Puig, presumir o Partido Popular dos datos da afiliación da Seguridade Social a mí me parece gravísimo. Eu non sei se vostede isto fai en serio. Cando chegan vostedes no 2009 datos do IGE, había 1.047.000 persoas afiliadas á Seguridade Social. Hoxe, datos de novembro, hai 928.000 persoas. Que pasou, señor Puig, polo camiño, señora conselleira? Onde están? Que están a facer mal vostedes? Por certo, efectivamente, fala o señor Puig, o decrecemento do PIB dende que chegaron, señora conselleira, perdemos 6 puntos de PIB. E tamén, por certo, e eu, se ese dato é correcto, efectivamente, crecemos nas previsións do goberno menos que a media estatal. Me gustaría tamén que me expliquen por qué, que está a facer mal Galicia, porque, insisto, tamén no informe político-financiero do orzamento do Estado en relación ao noso orzamento, a previsión de crecemento de postos de traballo é do 1,4% no Estado e aquí do 0,9%. Explíquenos que están a facer mal, porque efectivamente están a facer as cousas mal. E remato xa. Do que se trata nestes tempos, señora conselleira, é de defender a vida. Está en xogo a vida das persoas, dos traballadores e das traballadoras. Nos nos alegramos por ese anuncio que xa coñecemos pola prensa de Citroën. Pero tamén queremos, señora conselleira, que cumplan cos dereitos laborais dos traballadores e traballadoras de Citroën. E tamén queremos que se acorden da situación dramática que temos nos sectores productivos no noso país. Por exemplo, o sector naval e outros. Por tanto, remato, como empecé na primeira intervención,
por mucho que repitan una mentira mil veces, no se convierte en verdade. Y remato así, non entraron no FLA, a pesar de que nos costa moito máis aos galegos e as galegas, segundo dio o señor Montoro, a razón de 300 millóns de euros por soberbia, señora conseguida, por soberbia. E non son palabras desta voceira, son verbas do ministro de Facenda que se chama Montoro. Por eso non estamos no FLA, por soberbia.